non toda a contaminación é visible. A basuraleza é fácil de identificar, como as moreas de plásticos nas praias. Con todo, non todos os residuos permanecen na superficie e son tangibles. Se analizamos os solos, atoparemos unha cantidade de contaminantes que, aínda que teñan a súa orixe na actividade humana, chegan a través de cultivos agrícolas e explotacións gandeiras. Son nitratos, pesticidas e antibióticos que se filtran e poden chegar ás augas e, posteriormente, ao ser humano. A evidencia científica demostra diariamente que a contaminación non só é un problema de plásticos, que vai moito máis aló e que non estamos manexando o territorio de maneira respectuosa co medio ambiente. Investigar na USC, un podcast de Que Ciencia. Hai que poñer a vista na agricultura e na gandería que dan ao medio ambiente e na que hai, porque así o planeta e o cambio climático non lo require, intervir. Será Rosa Mosquera, voz experta, que nos poñe o día sobre as últimas investigacións neste eido e sobre o nivel de contaminación dos nosos solos. En primeiro lugar, preguntamos á investigadora da USC sobre a evidencia científica disponible alrededor da presenza destes contaminantes no solo galego. Bueno, comparado con outras zonas, a saúde do solo galego non está tan degradado, vale? Porque digamos que Galicia nos seus solos é bastante resiliente, é unha comunidade autónoma onde a productividade da biomasa vegetal é moi elevada, esa é a principal fonte de materia orgánica no solo, non? Entón, comparado con outras zonas, non é, digamos que non é tan mala. En Bergantes, pois, fixemos xa estudios sobre contaminación en solos, o niveis de metais pesados, por exemplo, en solos, que o máis estudado, un estudio de Felipe Macías e Rosa Calvo de Anta, entón fai un estudio sistemático de Galicia en canto aos niveis de metais pesados, nos solos onde se atopa que temos unha saúde relativamente boa nese aspecto. En Bergantes hai zonas que polo tipo de rocha nai que teñen, pois teñen certo grado de contaminación, non? Son aquelas áreas que teñen rochas asociadas a serpentinitas, non? Están vinculadas pois zonas de Melide, zonas preto de Ferrol, algunha zona preto de Santiago de Compostela. De Bergantes, iso é digamos, un nivel de metais pesados, non unha contaminación, porque non é xerada polo home, pero un nivel de metais pesados discordante, non? Que sí que se fixo un estudio sistemático ao longo de Galicia. En Bergantes, con respecto aos outros parámetros, como son os pesticidas, os antibióticos, os nitratos agrarios, pois non temos eses estudios sistemáticos para decir a saúde solo é boa ou mala. Sen estudios non se poden facer conclusións. Pero sí que é certo que hai determinados estudos que mostran que aínda que en Galicia hai moito lixiviado, moito lavado, aínda que en Galicia a taxa de recuperación de solo é maior que noutras zonas, sí que se atopan restos de pesticidas en zoas, porque se botan os pesticidas. Nós temos ensaios onde, reemplazamos o emprego de pesticidas por o uso gandeiro para controlar a vexetación en masas arboladas e atopámonos que 15 anos despois a vexetación sigue véndose mermada e dañada nas zonas onde se botou pesticida. Fundamentalmente foi o glifosato, un pesticida que está posta moi en dúbida. En canto aos nitratos, os nitratos non se deben de relacionar cunha contaminación do solo, máis ben é unha contaminación de augas. O problema dos nitratos está asociado aos ingentes cantidades de fertilizantes que se aplican, sean estes orgánicos, inorgánicos, purins, que filtran, pasan a través do solo, e como o solo non os reteñen, acaban nas correntes de auga. Gracias á abundante vexetación forestal que temos en Galicia, cuxas raíces son capaces de captar esos nitratos para medrar por ela mesma, por unha banda, e por outra banda, as ingentes cantidades de auga que temos, digamos que os problemas de nitratos, aínda que son preocupantes, non teñen o nivel de preocupación que teñen noutros territorios. E finalmente, en canto aos antibióticos, tampouco hai estudios generalizados da calidade
do solo en canto a antibióticos, pero nótase unha presencia abundante de antibióticos por aplicación de puríns, sobre todo dos que se empregan para curar ou manter o gando en Galicia. Noutras zonas onde se botan lodos de depuradora, pois atópase outro tipo de antibióticos máis vinculados aos que se eliminan vía residualmente, pois cando consumimos un antibiótico, ao final nas dexeccións, pois acaban indo as augas fecais e finalmente atópanse no lodo. Este tipo de estudos, os de antibióticos, estamos levando a cabo con varios proxectos moi punteiros. Aquí en Galicia, pois a profesora Esperanza Álvarez, do Departamento de Edafoloxía da Universidade de Santiago de Compostela. Entón, a resposta concreta sería, hai un estudio do que é a contaminación química en xeral, que está moi vinculada, sobre todo, a antrochanai, e dos outros habría que facer máis estudos para poder falar de forma xeneralizada de como se atopa a saúde noso san. Sin embargo, sí que atopamos certas correlacións entre o que facemos co territorio, o ese manexo do territorio e o grado de contaminación que hai por nitratos, antibióticos ou pesticidas. O nitrato é un produto que, como comentei antes, lávase a través do perfil do solo e acaba contaminando augas. Claro, esta contaminación de augas, a auga é a fonte de vida, non? Entón, o que fai é inicialmente provocar, sobre todo en outras zonas, provocar un elevado crecimiento dos microorganismos dese solo, as microalgas sobre todo. Este incremento elevado chega un momento en que se para por falta de oxígeno. Esta falta de oxígeno que causa unha putrefacción de esas augas e unhas emisións importantes de metano ao ambiente que poden dañar. Hai zonas, por exemplo, similares a galega en canto a climatoloxía, como é a Bretaña francesa, onde teñen que pechar ríos e teñen que pechar zonas costeiras porque este aumento tan importante de metano pois causa problemas de saúde moi importantes e incluso a morte. Hai fotos en internet, podense mirar, de cabalos mortos debido a estar presente aí. En canto aos antibióticos, a presencia de antibióticos, os antimicrobianos son un tipo de sustancia que son contra as bacterias. O solo non lle fai ben porque as bacterias do solo son precisas e necesarias para a xestión sostible dese solo, que implica unha maior produción, unha mellor xestión do mismo, con unha diminución do uso dos recursos que é o que se está a promover. Entón, digamos que estamos tendo solos con menor capacidade productiva, precisamente por elo. O comprobamos nas persoas. Nos, cando tomamos antibiótico, dannos un probiótico para poder reemplazar a flora microbiana intestinal para que o noso organismo funcione ben. Pois o solo, a outra escala, evidentemente, ocurre exactamente o mismo. Sabemos que as malas prácticas gandeiras e agrícolas impactan no medio ambiente. Con todo, estes son sectores importantísimos nas economías do mundo. Como se pode conxugar a explotación coa protección do medio ambiente? Existe a explotación agrícola ou animal sostíbel nun mundo no que hai que alimentar tantas bocas? Vamos a ver, eu creo que hai que ter un contexto de que esta intensificación masiva da produción de alimentos xurdiu ca Revolución Verde nos anos 60, onde empezouse a empregar sin control e sin seguir o que se chama o principio de precaución, pois de forma masiva en todo o territorio, sobre todo en países desenvolvidos, pois fertilizantes, que son os causantes de aparición de nitratos, antibióticos para incrementar a produción animal e o emprego de pesticidas para xerar terreos completamente limpos en donde somente medre o que nos ten. Isto ten un problema. Xa na Cumbre de Río do ano 1992 atopouse que estas prácticas están ben a curto prazo, pero o problema que temos é que a longo prazo esa pérdida de saúde do solo, ese aumento de produtos que son contaminantes e persistentes no solo, produce e causa unha baixada
da productividade do terreo, que é o que non desexamos, por lo tanto unha menor rentabilidade do mesmo. Coidar o medio ambiente é unha cuestión colectiva. Os residuos que estamos abordando neste podcast pódense reutilizar. É neste eido onde Rosa Mosquera insiste que as administracións deben incidir, creando políticas que apoien, por exemplo, a produción de biogás a partir do exceso de purins. Bueno, xa recentemente aprobouse no ano 2018, que se acaba de empezar agora, pois sistemas de producción que son sostibles co medio. Un deles son o que é a produción ecolóxica, os alimentos ecolóxicos. Por qué? Porque son produtos que se teñen que xerar sen empregos de pesticidas, sen empregos de fertilizantes minerais, con un uso moi controladísimo de antibióticos, e que fan que estes produtos, por unha banda, sexan se podan producir cunha sostenibilidade co terreo no tempo, é dicir, eliminando esa contaminación que teñen, descontaminándolos polo tanto, e haber produtos máis saudables, porque o que hai non só pode pasar parte del pasa a planta e ao final chegas ás persoas. Falamos dos pesticidas, por exemplo, todos sabemos que o glifosato está relacionado co incremento de tumores de mama en mulleres. Entón, hai estudos que demostran que este tipo de prácticas, aínda que son moi productivas e moi claras, a longo prazo teñen unha serie de problemas, tanto para a saúde solo como a saúde humana. Estamos nun contexto onde a poboación humana está incrementando notablemente e hai que dar solucións. Unha delas é a agricultura ecolóxica, que é moi restrictiva, ten unha forma de xestionar cuns parámetros moi claramente determinados, e hai outras actividades de gran potenciación nos últimos anos na Unión Europea, que é a agroecoloxía. Nos neste momento temos 2 proxectos, Agroecology for Europa, para Europa, e Agroforestería por Europa, onde o que tratamos é de dar pautas de xestión da biodiversidade agraria para incrementar a productividade co uso da menor cantidade de insumos para esa produción. Estámonos a mover nese senso, pero ese senso non se pode, esa xestión non pode moverse soa sin os consumidores, vale? Os consumidores son claves en consumir produtos que estén producidos de forma sustentable para poder telos que sexan asequibles dunha perspectiva económica e non únicos, como ocorre en moitos casos na actualidade, e que permita facer esa transición que non é solamente agrícola, senón tamén social, dende unha agricultura intensiva, causante de contaminación e degradante do noso entorno, hacia unha agricultura que sexa máis sostible e que xere uns produtos de maior calidade e, sobre todo, de maior saúde para os seres humanos e os animales e, en definitiva, os ecosistemas. Efectivamente, a conciencia cidadá é fundamental en todo este proceso, pero non deixa de ser tampouco menos importante a conciencia política, non? O establecemento de medidas de apoio a aquelas prácticas que son sustentables. Nos temos varios proxectos europeos, un del é GoGrass, o que pretende reemplazar o uso de enerxías non renovables, como pode ser o petróleo ou o biogás, producindo a partir de herba que na actualidade pois, non se emprega para nada. Por exemplo, a herba das medianeiras das autopistas, a herba que hai en zonas en montes públicos, que están, e moitas veces se deixan que acabe unha idade elevada porque favorece a biodiversidade dos ecosistemas, pero que unha vez que se pudre na zona xenera moitos gases de efecto invernadoiro. Nun dos proxectos, o GoGrass, o que se pretende avaliar, hai moitas técnicas que así o permiten, avaliar o posible emprego de biomasa que non estamos empregando para nada, como é o caso da herba, e noutros usos, produción de papel, produción de concentrados ricos en proteína para alimentación animal, evitando así, por exemplo, a traída de soja de países, sobre todo de Latinoamérica, de Norteamérica, donde
se transporta ou se consume energías non renovables para transportarlas 12.000 kilómetros. Os resultados que temos é que é posible, é viable, a reducción de gases de efecto invernadoiro prodúcese de forma clara, sobre todo se fai reciclase tamén dos residuos e destas técnicas vinculadas á bioeconomía de produción de papel ou de biogás a partir de herba, se se combina con, por exemplo, o emprego dos residuos que quedan destes procesos para mellorar a saúde do solo ou ben para producir biometano, ¿no? Combinado, como por exemplo, coa produción de proteína bruta. Nas explotacións, nas zonas donde galegas, porque todo isto que estou comentando pois estáse facendo en Alemania, que teñen un sistema de acometidas importantísimo para producir biogás a partir de millo e a partir de herba para poder mellorar esta parte da economía. Que sucede en Galicia cando non o temos? Bueno, pois temos que ter moito cuidado, facer unha xestión dos fertilizantes moi a demanda do cultivo, procurar cumprir todas as recomendacións do cuaderno de actividades agrarias, o facer de boas prácticas agrarias que publicou a Xunta de Galicia, ter un sistema co apoio institucional que permita producir, por exemplo, biogás ou biometano a partir dos residuos do exceso de purins que se xeran na recisión. Isto é fundamental, evidentemente, co tema das macrogranxas, reemplazar o emprego de fertilizantes inorgánicos que teñen un consumo enerxético elevadísimo e ten unha pegada de carbono moi elevada por purins, na medida de que isto sexa posible. E, por suposto, ter unha etiqueta, un control de a produción a pegada de carbono é esta, ou eu sou este produto foi obtido de forma sostible, de tal xeito que eses consumidores que son ao fin e ao cabo os que regulan o mercado sexan capaces de identificalos e mercalos. Preguntamos a Mosquera por esa etiqueta da pegada de carbono. Como se mide ese impacto medioambiental e cando podería chegar a Galicia? Podo comentar que nos últimos anos a tema da pegada de carbono, é dicir, a estimación de calquera actividade que se fai das emisións frente ao que retén en canto a carbono, a CO2, estás a implementar pois, en moitas industrias, estás a implementar en numerosos edificios, incluso en edificios institucionais, a nivel de concellos está a facer. En Francia, que son bastante pioneiros neste senso, porque teñen moitísimos máis problemas que nós, eso hai que tamén que destacalo, están empezando a incluir no marxe dos produtos o que é a pegada de carbono, ¿no? E sei, pois, de boa tinta, que en España estás empezando a facer estudos para introducir estes aspectos. O problema aí radica, a dificultade aí radica en estandarizar os métodos para medir esa pegada de carbono, porque se pode, digamos, que medir de moitos xeitos. Para iso temos que ter un organismo de estandarización con expertos no tema que de xeito imparcial establezan mecanismos de medición desa pegada que desde logo transmitan confianza ao consumidor que finalmente merque ese produto. Hai medidas mitigadoras e efectivas contra o cambio climático. Unha delas son as prácticas silvopastorais e Rosa Mosquera, experta neste eido, explícanos que son e as súas posibles aplicacións en Galicia. Para ela son prácticas esenciais debido ao estado do abandono das nosas masas forestais. Bueno, pois as prácticas silvopastorais son unhas prácticas vinculadas aos sistemas agroforestais nas que se implica e se interrelacionan a produción de material leñoso, arbustivo ou arbóreo, poden ser frutais, poden ser masas forestais, co gando.
son prácticas recoñecidas pola FAO como mitigadoras do cambio climático, é dicir, nese balance da pegada de carbono, temos, por unha banda, eu decía, é a diferencia entre o que se emite e o que se secuestra. Bueno, pois nas prácticas silvopastorais secuéstrase moito carbono porque as árbores teñen a capacidade de incorporar o CO2 que capturan a través das follas non só cando se descompoñen. En Galicia, ademais, son prácticas esenciais. E son prácticas esenciais porque, debido ao estado de abandono das nosas masas forestais, a biomasa que hai no sotobosque incrementase moitísimo. É imposible, con máis de 2 millóns de hectáreas que temos de terrenos forestais, de desbrozar mecánicamente toda esa superficie, aparte da gran pegada de carbono que ten usar gasóleo e gasoil para facer estas prácticas. En Bergantes, a introdución de animais nos bosques, nas zonas próximas aos bosques, teñen a capacidade de minimizar e reducir esa biomasa e, polo tanto, reducir os riscos de incendios. Estas prácticas pódense facer tanto con animais monogástricos, moitísimo menos emisores de CO2, e con animais poligástricos, non? Son animais que producen metano porque a digestión da celulosa que se produce nos seus diferentes estómagos produce metano que sae á atmósfera. A Lei de Restauración da Natureza vén de aprobarse no Parlamento Europeo. Levantou moitas polémicas, con bulos como que España tería que deixar de traballar o 40% das súas terras. Que dita exactamente esta normativa e que aplicación podería ter na península? A Lei de Restauración da Natureza o que vai facer é, sobre todo, vamos a ver, vai se centrar sobre todo en zonas protegidas, a directiva Hábitats e da Rede Natura. De feito, é unha lei que se basea na legislación vixente e vai procurar afectar tamén a outras zonas. Como ben decía antes, o que temos é que facer xestión do territorio tendo en conta a natureza, porque ese é, digamos, o noso capital a longo prazo, vale? E máis que facer prohibicións, que evidentemente se van a facer, sobre todo neses ecosistemas que por unha banda están desde un punto de vista da biodiversidade máis degradados e teñen moitísima biodiversidade a preservar. Eso é un capital a longo prazo que temos que propoñer. Noutras zonas, como poden ser as turbeiras, nas que a súa mala xestión libera moitísimo carbono a atmósfera e incrementa a problemática do cambio climático, que, en Galicia, afortunadamente, estes días non estamos a sufrir, pero o resto do mundo ten moitísimo. España está con unha hora de calor enorme, e, sobre todo, para previr e reducir o impacto das catástrofes naturais, estos granizadas en épocas temporáneas, prolongación de sequías que están causando grandes problemas á agricultura, non? Entón, eu creo que este tipo de leis establecen restriccións porque están pensadas, enfocadas a traballar a longo prazo. Somos nós os que temos a axuda da investigación, eu creo que é fundamental en todo eso, a coordinación moi vinculada entre o xestor do territorio, os grandes xestores do territorio, que son os gandeiros, os agricultores e os forestais, a coordinación cos políticos, a coordinación coas universidades e asesores, os que teñen que ser capaces de intentar, incrementando a biodiversidade, producir máis e mellor. E hai exemplos que demostran que isto se pode facer. O que sucede é que normalmente esclarecen unha lei e tentamos de ser, digamos, claro, é máis doado decir, es que isto vai supoñer o cambio radical. Claro que vai supoñer un cambio, pero hai que facelo de forma sostible. Ten que ser económicamente viable, ten que ser ambientalmente sostible e socialmente aceptable. Entón, máis que pensar, estableces unha lei en donde vai ser todo horrible, hai que pensar como esa lei que está pensada para manter os nosos ecosistemas para as futuras xeracións
pode ser aplicada cos coñecementos que temos na actualidade adaptados a distintas zoas. Quizáis 2023 está sendo o ano no que máis se fala de cambio climático, principalmente porque é o ano no que se están batendo récords históricos de temperatura, tanto a do aire como a do mar. As consecuencias destes eventos climáticos son descoñecidas, xa que é a primeira vez que o planeta pasa por isto. Queremos lembrar, aínda que o panorama non sexa moi alentador, que nos últimos tempos tamén se produciu un retroceso na emisión de gases de efecto invernadoiro precisamente polas políticas verdes que tomaron algúns países. Evidentemente, as medidas que se están a adoptar están tendo o seu efecto. Non, digamos, todo o efecto desexado, queda moito camiño por andar, pero hai aspectos importantes que se están a notar. Bueno, o primeiro que eu quería destacar é que se pode, non? Na época da pandemia todos vimos que a diminución dos gases de efecto invernadeiro pues, está asociada ás actividades humanas. En que aspectos se enfoca a política actual previa para disminuir ou para que se producira esta reducción de gases de emisións de gases de efecto invernadoiro? Bueno, primeiro, dende logo, todo o tema de enerxías. O cambio o maior emprego cada vez máis de biogás, que é unha enerxía moitos casos moi natural. Hai zonas en Europa onde 40% do gas que se emprega para calefaccións, incluso para coches, sae de enerxías renovables, co cal non estamos levando á atmósfera o gas, o petróleo que estaba enterrado, que é o gran problema que temos. Outras medidas importantes teñen que ver cos edificios. Ahora mesmo está convocado a mellora da eficiencia enerxética en Galicia, que vai implica en moitos casos, por exemplo, a aplicación dun xate ou a aplicación de unha fachada transventilada, implica reducións no consumo de calefacción dun 50%. E todo isto redunda neste. Cando nos movemos hacia a agricultura, a masiva plantación de especies forestais, de terreos forestais en toda Europa, 1 millón de hectáreas que se plantaron nos anos 90, ou o billón de hectáreas que está planificado plantar. A maior obxectivo de conseguir unha maior porcentaxe de explotacións vinculadas á agricultura ecolóxica é outra medida que fixo e que vai a facer que eses gases de invernadoiros baixen. Pero, evidentemente, hai aspectos que poden ser regulados polos consumidores, o emprego de transportes públicos, etcétera, o que todos máis ou menos sabemos. É dicir, se pode, pero temos que arrimar todos o ombro para que isto sexa posible. Chegamos ao final deste capítulo e queremos agradecer a Rosa Mosquera a súa disposición por sacarnos de dúbidas e a vos tamén por escoitar Investigar na USC, un podcast de G-Ciencia en colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela. Ata a próxima. Investigar na USC, un podcast de G-Ciencia.